Boa tarde a todos e a todas. Imos a dar comenzo a este pleno ordinario do Concello de Fene de 2 de xaneiro de 2025. Para os que non nos vimos, feliz ano para todos e para todas. Temos 7 puntos na orde do día. No punto primeiro, a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do 5 de decembro de 2024. Non sei se hai alguna intervención. Pasamos, entón, para o punto número 2, dación de conta das resolucións da alcaldía dende a número 1540 a 1624. Non sei se hai alguna intervención. Pasamos ao punto número 3, dación de conta do período medio de pago e morosidade correspondente ao terceiro trimestre do exercicio 2024. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Boa tarde a todos e a todas. Pois o período medio de pago do terceiro trimestre do ano 2024 foi de 93,37 días, un lixeramente máis baixo que o período anterior. Respecto ao que foron a ratio das operacións pagadas do Concello, no terceiro trimestre foron de 107,37 días e as pendentes de pago de 32,10 días. Alguna intervención por parte do Partido Popular? Sí. Feliz ano a todos tamén. Despois di o concelleiro de Urbanismo que mentimos, que o decía outro día na Comisión de Facenda, pero que non é que minta o Partido Popular, é que falan os documentos. A concelleira de Facenda tomou posesión deste cargo fai 1 ano e medio, que viña dun goberno nacionalista do mesmo grupo político, con unha situación económica que era mala, pero que cada vez vai a peor, porque isto realmente non era así na legislatura anterior. Non iba moi ben a cousa, pero cada vez vai peor. Non sei cantas veces podemos escoitar de voz da concelleira que se estaban buscando alternativas, pero unhas alternativas que non chegan, e que se estaban buscando solucións e que non se pensaba no pasado, pero que o pasado o están arrastrando vostedes da súa mala xestión. Non lle poden botar a culpa a ninguén, é da súa mala xestión. O din os informes técnicos, económicos. Non o di o Partido Popular, está aquí escrito. Son ustedes incapaces, estas locuras. Foi un pouco menos, 90 e pico días. E vostedes non teñen en conta que os grupos da oposición lles están a apoiar uns recoñecementos extrajudiciais de créditos e apoiaron modificacións de créditos que, por certo, en ningunha delas tuveron en conta nin as suxerencias do Partido Socialista nin as suxerencias do Partido Popular para proceder a modificacións de créditos. E sempre baixo a excusa de que non existían recursos económicos. O máis triste, ustedes están gastando demais, gastando mal, e que non se está a ver ni repercutir nos veciños ni na situación do Concello de Fene. Isto en canto ao período medio de pago, que ten que ser de 30 días. Vostedes en algunha ocasión se imaginaron que estes proveedores empezaran a presentar demandas consecutivas un detrás de outro? E que vostedes non o están a pensar, porque isto é exagerado. Non é un proveedor en concreto, non é unha prestación de servicios, como, por exemplo, mellor unha limpieza viaria, a electricidade, non teñen contrato. Non, é que isto afecta a todos e cada un dos ámbitos deste Concello, a cada un das concellerías deste goberno. A todas, a todas. E, sinceramente, é increíble. Nos vamos despois aos informes de facturas ou documentos que acreditan os pagos realizados neste terceiro trimestre do ano 2024 e durante o período legal que establece a lei, única e exclusivamente vostedes pagaron 318.905,47. E que gravísimo nun concello con un orzamento, con un gasto como está a asumir. 318.000 euros, única e exclusivamente. E fora do período legal de pago,
chegaron ustedes a pagar 2.034.000 euros. Mire, señora concelleira, eu non sei que solucións está a buscar usted, porque é o único que se limita a dicir, estamos buscando solucións. Xa pasou 1 ano e medio, a situación económica cada vez é máis nefasta, e nos vamos a encontrar agora no mes de marzo, non creo que señan capaces vostedes ni siquiera no mes de febreiro de traer un recoñecemento extrajudicial de crédito, con outro reconocimiento extrajudicial de crédito máis bestial que o que lle aprobamos o ano pasado de casi 1.600.000 euros, a expensas de ver as xuntas de goberno de todas esas facturas que vostedes cheguen a aprobar e que yo permita así a intervención deste Concello por delegación na xunta de goberno, que lastraron o orzamento prorrogado do ano 25 con casi 2 millóns de euros de facturas do ano 2023. As palabras, xa lle dixemos moitas veces, son moi boas, sonan moi ben, pero non se poden ustedes escudar máis no sentido de que estamos buscando solucións, porque as solucións nin non las conta, pero sabe por que non las conta? Porque non as sabe. E o que ten que facer é conter o gasto, pagarlle os proveedores en tempo e forma e rebaixar esta ratio de pago, que é sangrante, inaudito, creo que salvo na legislatura 2007-2011 que se encontrara o alcalde do Partido Socialista Iván Puentes con esa rastra de facturas heredadas e despois algo nos no ano 2011, isto non o vin en todos os anos que levo aquí, e xa son uns cuantos, e a verdad é que cada vez vai a peor, por moito que baixaron ustedes 6, 7 días, porque é sangrante. E o peor, non teñen solucións, nin parece que as vayan a buscar. Moitas gracias. Partido Socialista. Boa tarde a todos e todas e feliz año. Ben, como sabemos que hai unha técnica no Departamento de Tesorería que, se non me lembro mal, incorporouse no mes de octubre, se estou trabucado, pois me corrixen quen teña que corrixirme. Imos pensar que no cuarto trimestre melloraremos o período medio de pago, porque a verdade é que durante 3 trimestres non se conseguiu. Pero non quero repetir palabras que dixo en relación a facturas pagadas e tal do terceiro trimestre, pero sí teño uns datos que quero dicirlle que me preocupan e que creo que ya o transmitín a vostede en comisión ou despois ou antes, xa non me lembro. Pero lle vou comentar. Que nos preocupa? Pois mire, nos preocupa que dentro do período de pago, como dicía a voceira do Partido Popular, pagáronse 318.000 euros, que fora pagáronse 2.034.000, co cal estamos en 2.353.000 euros, 657,85 para ser máis exactos. Pero preocúpanos o no pagado no terceiro trimestre, que dentro del período legal foron 830.005,49 euros e fora 1.433.939,67. É dicir, 2.263.945,16 euros non pagados. E por que digo que nos preocupa? É que llevamos dar, pensando en que temos unha nova técnica, un voto de confianza de cara ao seguinte trimestre, en que se sumamos o que se pagou 2.353.000 e o que non se pagou 2.263.000, fan a friolera de 4.617.000 euros que se gastaron vostedes no terceiro trimestre. 4.617.000 dun orzamento prorrogado de 12.185.000 euros. Iso fai unha porcentaxe do orzamento do 37,89%. Parécenos en un trimestre moitos cartos do noso señor gastados. Esperemos que non haxa, como dicía a voceira do Grupo Popular, que non haxa
que ver un extrajudicial en febreiro ou en marzo super abultado respecto do que xa trouxeron ustedes aquí o ano anterior. Pero, aínda que isto nos preocupa, tamén yo digo, nos preocupa o gasto, a facilidade con que gastan vostedes. Logo, sin embargo, non vemos que teñan tanta facilidade para gastar en reparar os semáforos da Avenida do Concello coa Estrada Nacional, que eso sí que nos parece de urxencia, non o vou a sacar, non o quero sacar agora porque saíra na Voz de Galicia, xa saben vostedes que xa o saquei o mes pasado en este pleno, que nos parecía urxente arranxar eses semáforos. Entón, dentro dos 4.717.000 euros, me quere dicir vostede que non hai cartos para reparar uns semáforos, que hai que esperar a que chegue a subvención, que a mellor a traen os Reis Magos do ano 25, non sei cando chegará, pero se hai que esperar a iso, imos mal. En fin, estamos desexando chegar ao momento en que vostede presente unhas contas o máis asustadas posibles, uns gastos o máis asustados e equilibrados posibles, e un extrajudicial que virá o máis axustado posible. Esquerda Unida, Grupo Mixto. Concelleira, non sei se quere contestar algo, estamos na dación de contas. Bueno, sí, día portavoz do Grupo Popular que non teñen constancia das cousas que se van facer, pero sí que está no plan de tesorería, que vostedes tiveron acceso a ese plan de tesorería para saber o que se vai facer e onde viña todo detallado. Con respecto ao que me comenta dende o PSOE das facturas, sí que non puiden comprobarlo todo como me gustaría, pero sí decir que tivemos o pago de extrajudicial que tivo que pasar despois do pleno que foi en marzo, tivemos que pasar o tempo para despois poder pagar todo o que tiñamos pendente. Entón, entendo que nestas cantidades de pagos realizados estaría primeiro pagar toda esa cantidade que quedou do extrajudicial. Nada máis. Pasamos ao punto número 4. Aprobación se procede do expediente de solicitude de participación no Post Plus adicional 1/2025 da Diputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. Proposta 2024/G006/000441. Ten a palabra a concelleira de Servicios Sociais. Boa tarde a todos e a todas. Pois traemos hoxe a este pleno, xa que este documento do POS adicional, xa que remata para incluir o financiamento en gastos sociais extraordinarios o 15 de xaneiro, utilizar a chega provincial, que serían 71.493,71 euros, pois para o propio financiamento do SAB de dependencia 2025. Gracias. Partido Popular. Partido Socialista. Esquerda Unida, Grupo Mixto. Pues pasamos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 5. A aprobación se procede da moción do Grupo Municipal Socialista sobre a necesidade de creación inmediata dunha unidade de rehabilitación cardíaca na área sanitaria de Ferrol. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Partido Socialista. Bueno, se quere falar o voceiro do Partido Popular, deixo ya a palabra que estamos iniciando o ano tamén. Ben, se estiman que teño que ler a moción, a leo, pero se estimamos que podemos pasar da lectura, imos a dar unhas pinceladas e despois procederemos á votación. O Grupo Municipal Socialista pide a creación inmediata dunha unidade de rehabilitación cardíaca na área sanitaria de Ferrol. Isto fai por varias razóns, pero fundamentalmente porque unha unidade de rehabilitación cardíaca salva vidas, señores. Sabémoslo todos, non hai que explicarlo. Salva vidas. Na área sanitaria de Ferrol, a día de hoxe, temos 3.000, quizás haxa algún máis, pero temos ao redor dos 3.000
doentes que sufriron unha cardiopatía ao longo destes últimos anos e que precisan dunha rehabilitación para non volver a ter unha doenza deste tipo que acabaría, na maioría dos casos, coa súa vida. E que está pasando con estas persoas? Pois que se teñen que desplazar a facer rehabilitación cardíaca tanto a Santiago como ao Lugo, as áreas sanitarias ou de Santiago ou de Lugo. A ver, hai persoas, sabemos todos, que non teñen medios económicos suficientes para ir a estas unidades de rehabilitación cardíacas. E son unhas. E outras, polo seu traballo, non poden perder toda unha mañá e ir a seguir o programa coas 24, 25, 26 sesións que suele ser a primeira fase, hasta Lugo a Santiago, porque os traballos son o primeiro para moita xente. E a verdade é que están poñendo a súa saúde en peligro por non poder seguir estes programas de rehabilitación. Dito isto, sería tamén conveniente dicir que das 7 áreas sanitarias que hai na Comunidade Autónoma de Galicia, 6 xa teñen unidade de rehabilitación cardíaca. E Ferrol, sendo a área que está no cumio de doentes con cardiopatías, pois non a ten, quedou para o final de todo este proceso. E non nos parece que sexamos veciños de segunda en Galicia. Tampouco quero que sexamos de primeira, quero que todos estemos ao mesmo nivel. Se empezan a hacer unidades de rehabilitación cardíaca, pois que todas as áreas teñan de inmediato unha unidade de rehabilitación cardíaca e que non empecen, non sei por que criterios, porque a verdade é que os criterios os descoñezo, pero parecenos o máis aconsellable que o criterio primordial sexa establecer unidades de rehabilitación cardíaca nas áreas sanitarias onde máis prevalencia haxa de doencias cardíacas. E, bueno, dito isto, tamén é aconsellable neste momento dicir que as recomendacións das prácticas clínicas internacionais aconsellan que todas as persoas que teñan unha doenza cardíaca pasen por unha unidade de rehabilitación. Espero que este pleno teña ben aprobar esta moción, dalle o seu voto para que saia por unanimidade. Moitas gracias. Partido Popular. O Partido Popular está de acordo con parte do que se di, non con todo. De todas formas, nosotros queremos introducir unha emenda para votar a favor. E a emenda sería a seguinte. O Pleno do Concello de Fene insta á Xunta de Galicia a creación dunha unidade de rehabilitación cardíaca na área sanitaria de Ferrol para dar servicio aos numerosos doentes de cardiopatías existentes na mesma, no momento no que a disposición de espacios o faga posible. Todos sabemos que se está ca ampliación do arquitecto Marcide, do CHUF, e que, por tanto, a vontade de crear esa unidade sí existe, pero, no obstante, de momento, as disponibilidades de espacio non o permiten. Por tanto, si se acepta simplemente esa emenda, que total é añadirlle a conclusión final no momento en que a disposición de espacios o faga posible, eu xa sei que isto non ten plazo, pero eu creo que é bastante razonable. Esquerda, bueno, si quere primeiro damos a voz e despois Esquerda Unida. Nós estamos de acordo co contido da moción. Bueno, se o PSOE quere admitir a emenda, non vai ser tampouco vice para que votemos en contra. Nós vamos a votar a favor en calquera dos dous casos. Benega? Pois o BNG está de acordo na defensa na mellora da sanidade pública e votaremos a favor. Eso sí, tamén decir que o Novo Asantos, que está ali ao lado do arquitecto Marcide, pensamos que ten sitio de abondo e as súas instalacións están bastante infrautilizadas, polo tanto, por espacio, pensamos que habelo, hailo. Pero, bueno, votaríamos a favor. Partido Socialista. Se non fora porque levamos no encabezamento inmediata, pois aceptaríamos a emenda. Pero a palabra inmediata, a inmediatez é inmediatez. E temos este Grupo Municipal Socialista xunto con
coa Secretaría Xeral Provincial, temos escudado en o Hospital Naval, en o Novoa, hai espacios para facer unha unidade de rehabilitación cardíaca. Por lo tanto, de verdade que o sinto, pero non podemos aceptar. Eu creo que non é o mismo irse instalar ao Naval e ao Novo Santos, que iso está como está, e además é vello, así de claro, que contar con unhas instalacións novas como as que se están facendo agora na ampliación do CHUF, e creo que además o sitio de eso é ali, ou debería de ser ali. Se non se acepta a emenda, nosotros non vamos votar a favor. Sí, alguna intervención máis? Estou de acordo con vostede que o sitio é no novo edificio, no edificio antigo, na rehabilitación que se está facendo, pero é que a inmediatez, se o Sergas quere, de verdade, implicarse e facer unha unidade de rehabilitación cardíaca, ten sitio suficiente. Outra cosa é que vostedes queran alongar no tempo. Nós queremos que sexa inmediato, de verdade. Contestaría a moción despois. Perdón? Contestaría a moción despois. Isto foi respecto da emenda. Eu, como non vamos a votar a favor, contestaría a moción. De acordo, pois damos outro turno de palabras. Empeza o Partido Popular. Ben, exposto xa o que dixemos, pois a posta en marcha de novas unidades asistenciales requiere dunha completa planificación que teña en conta os espacios disponibles, que era o que estábamos falando. E o plan director do CHUF prevé ampliar a atención cardiolóxica a unha planta dedicada á cardiosaúde. Os pacientes son atendidos nos seus hospitales polos seus cardiólogos e é falso que se deriven a Santiago ou a Lugo. En primeiro lugar, debemos desmentir o que di o Partido Socialista na súa exposición de motivos. É falso que os pacientes das áreas sanitarias de Ferrol, Coruña e Cee deben desplazarse a Lugo ou a Santiago de Compostela para a rehabilitación cardíaca. Estes pacientes son atendidos con carácter xeral nas súas áreas sanitarias e non se derivan a ningures. É o seu cardiólogo que lle fai as recomendacións de rehabilitación ambulatoria ou domiciliaria, avaliando o seu seguimento habitual. Do mesmo xeito, a Xunta está a desenvolver o plan director do Hospital de Ferrol que prevé ampliar os espacios de atención cardiolóxica. Esta ampliación está marcada nunha planta dedicada especificamente á cardiosaúde. No momento en que se dispoña destes espacios xunto cos profesionales e material necesario, porase en marcha o servicio de rehabilitación cardíaca. Ademais, iso foi debatido na Comisión Quinta do Parlamento o pasado 14 de novembro. Por tanto, nosotros nos encantaría votar a favor da moción, pero sendo así, vamos votar en contra. Partido Socialista, bueno, non sei, Esquerda Unida, primeiro, lle dou a palabra ao final ao Partido Socialista porque foi o que presentou a moción para pechar. Esquerda Unida, algunha intervención? BNG? Partido Socialista, a última intervención. Bueno, que sea falso ou non, habría que preguntarlles aos doentes de cardiopatías que van a facer a rehabilitación a Lugo ou a Santiago. Ben, bueno, eu digolle o que sabemos. Dito isto, pouco máis teño que decir. Simplemente, non sei, me imagino que como a nós, vostedes, o seu partido dá unhas directrices e as levan a cabo. O que pasa é que é significativo que en Ferrol saíra por unanimidade e que en outros concellos da zona saíra por unanimidade e neste concello a mellor a unidade de rehabilitación cardíaca pois non ten a importancia que ten que ter. Nada máis que lle digo unha cosa, estamos en idade de merecer, teña vostede cuidado. Sinceramente, non lle oín o que dixo. Estamos en idade de merecer. Bueno, pero ao mellor, quizás, tamén resulta que Ferrol aceptou o emenda e vostede non. Lles parece pasamos a... Perdón, ahora quen non escoitou fun eu, que dixo? Que ao mellor Ferrol tamén aceptou a emenda e vostede non. Pasamos, se lles parece, a votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Apróbase por maioría absoluta.
Pasamos ao punto número 6, mocións urxentes non hai ningunha. E o punto 7, rogos e preguntas, ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Bueno, vamos a ser breves que comezamos o ano. Aunque isto é moi peligroso, cada vez que un voceiro ou alguén que colla a palabra de brevidade, mima. Bueno, preguntamos polo Colexio Centigueiras, que o 16 de decembro solicitaba a sustitución da bomba de calefacción e queremos saber se se aproveitou estes días, se xa está solucionado, se non está solucionado, cando se pensa solucionar. O 18 de decembro, Aguas de Galicia require para que se tramite autorización en obras no río Cádabo e queremos preguntarlle á Concelleira de Medio Ambiente que obras se estaban realizando sin autorización. Tamén aproveitamos para preguntarlle sobre ese vertido do río Cádabo que no anterior pleno non nos soupo contestar. Despois, tamén queremos preguntar, a outro día a Concelleira de Servicios Sociais nos deu conta dunha serie de expedientes con número, pero queríamos saber en concreto que, en relación con que o 18 de decembro, un veciño solicita ampliación do SAF comunicado con carácter urxente por agravamento do estado de salud. Queríamos saber se se atendeu a este usuario e se xa lle está prestando o servicio tal e como solicita esa ampliación. Tamén por rexistro de entrada, a Valedora do Pobo reitera un escrito con destino ao urbanismo e queríamos saber de que se trata este escrito que, bueno, non só que vemos no rexistro, que a Valedora do Pobo reitera un escrito que xa presentou con destino ao urbanismo, de que se trata e cando se lle vai a contestar. Co tema das facturas. Na Xunta de Goberno do 19 de decembro se aprobaron facturas por importe superior a 258.000 euros. Nos chama moitísima atención a cantidade de facturas datadas do mes de febreiro, marzo e abril, tendo en conta que estamos no mes de decembro. Queríamos saber a que se debe isto. E tamén preguntar por que se abonan estas tan tarde, non se abonan por orden por que non se cumple a orden de entrada das facturas no Concello. Tamén vemos que se pagaron máis de 10.000 euros en reparacións urxentes solo en 7 días do camión novo de recollida do lixo. Pois nós o que lle queremos preguntar é se creen que esa supercompra que vostedes nos venderon cando decían que era unha boa compra con ese camión de recollida do lixo, se non foi un auténtico timo, que era o que lle decíamos desde o Partido Popular, e nos gustaría saber se vostedes a día de hoxe non o pensan. Tamén nesa Xunta de Goberno se pagaron o alquiler dun furgón, en concreto os meses de febreiro, marzo e abril, a razón de 1.390 euros mensuales. É dicir, ainda quedan 8 meses do ano pasado por pagar. Como os van pagar será gracias á oposición e se teñen pensado buscar outras alternativas, licitar un renting, pois se están asumindo nas arcas municipais máis de 16.000 euros o ano e ainda por riba ni siquiera se están abonando, porque vamos a última factura é do mes de abril que se abonou. Queríamos saber se están plantexándose outras alternativas que non resulten tan gravosas para as arcas municipais do Concello. En canto aos semáforos, no anterior pleno, aparte de preguntar en reiterados plenos sobre os semáforos, nos, por moito que vostedes digan ou por moito que se enfaden, cando nos lle decíamos que o Concello é responsable de todo o que poida pasar aí, debe indemnizar a todos esos accidentes que se poidan producir aí, porque unha falta de deixadez absoluta. Xa yo decíamos no anterior pleno máis, é unha situación insostible. Ben o saben, non é porque salga como noticia a páxina inteira o 29 de decembro, a anteriores plenos nos remitimos. Lles parecía mal a ustedes que decíamos que o Concello era responsable e que debía indemnizar de todos os prexuicios que se produceran aí os transeúntes, tanto nos vehículos
como personales. E sempre que se poidan indemnizar económicamente, porque o mellor temos unha desgracia que non hai cartos, por moitos seguros que teñamos, que poidan paliar as desgracias que se podan producir aí. É un estado de inseguridade vial que representa o cruce da Avenida Naturais, concello de coa avenida coa avenida do Concello. O 9 de maio deste ano, o señor alcalde, no diario Ferrol, anunciaba esa subvención que se había conseguido de 743.000 euros para, entre outras obras, a renovación completa desa rede semafórica. O día 29 de decembro, en outro medio, en outro periódico, en concreto na Voz de Galicia, di que son 300.000 euros e que o problema é que non hai pezas. Pero a concelleira de Servicios dixo no pleno que o amaño supondría sobre uns 6.000 euros. Queríamos saber, primeiro, cal das dúas versións é a correcta. E tamén queremos saber, que isto xa é, non sei, a cuarta, quinta vez, que período manexan vostedes para restablecer a seguridade vial nese cruce, nesa vía principal, como a Avenida Naturais, con este cruce da Avenida do Concello. Nos entendemos que isto vai para moi longo, porque polo importe que anuncia o señor alcalde que vai supoñer esa reparación ou esa sustitución, terá que estar sometido a un proceso de licitación, non pode ser obxecto dun contrato menor. E nos lle preguntamos, a que esperan? Ustedes traen aquí, primeiro, a que esperan. Despois, traen modificacións de créditos. A diestro e siniestro, levamos meses preguntando por esos semáforos, que é un tema primordial a seguridade vial. A seguridade en xeral, pero a seguridade vial en este caso en particular. Son incapaces vostedes de facer unha modificación de crédito, traela aquí, que teñen os votos do Partido Popular e do Partido Socialista, xa falo por ustedes, pero a anteriores, os me remito as súas opinións, os do Partido Popular os teñen e xa lle chegan. De verdad, cando van facer algo? Porque son moitísimos meses, xa estamos falando do mes de agosto que empezou a fallar, no mes de setembro se preguntou por el, outubro, novembro, no anterior pleno. Me parece dunha responsabilidade absoluta. Despois, volvemos a insistirlle que é o goberno local o que ten que buscar a solución a este problema que existe e que é moi grave. Aquí xa non lle podemos botar a culpa a un funcionario X, ni a un Z, nin a que van poñer un técnico. Son ustedes os únicos responsables desta situación. E en canto á obra de Antonio Montero, vemos que existen uns precios actualizados que se solicitan por rexistro e queríamos saber a que se debe esta solicitud. Gracias. Partido Socialista. Vou empezar polo último polo penúltimo que acaba de citar a voceira do Grupo Popular, e é facendo o rogo, porque xa unha cosa, as preguntas aí as fixeron, pero nos facemos o rogo este grupo, de que, por favor, delle prioridade á reparación dos semáforos, custen o que custen. 5.000, 6.000 euros, 7.000, danos igual. Unha vida, con que se salve unha vida ou a posibilidade de unha vida é suficiente. E non estou facendo demagogia. Xa yo dixen no pleno anterior, este señor levou 2 sustos. Agora xa, cando me meto por aquí para sair para a miña casa, que é na Avenida Naturais, moitas veces dou a volta aquí no río e volvo por o semáforo de arriba, porque xa levo medo, xa levo medo. E non yo digo por min, yo digo porque calqueira día pode ocurrirlle a calquera de vostedes un accidente por non arranxar un semáforo que, se fora para 2 ou 3 meses, pois hasta lle diría que sí. Pero é que o proceso de licitación xa sabemos que non leva un mes ni 2. Eses cartos non van ser mal tirados. E o dicimos nós, de verdade, non van ser mal tirados. Entón, facemos o rogo que volvan a repensar o arranxo dos semáforos.
De cara a Concelleira de Medio Ambiente, queríamos facerlle a pregunta, aínda que algo falou, pero non concretou na comisión vostede. Mire, sabemos que houve veciños que puxeron no seu coñecemento que había empezado a crearse lodos, acumulación de lodos, máis ben dito, despois da limpeza do río Cádabo. Entonces, volven a reiterarnos a súa preocupación. Xa lles dixemos que usted era coñecedora de él e tal, pero queríamos saber unha previsión, se ten vostede unha previsión, porque xaneiro creo que ven con choiva. E a verdade é que se podemos previr, pois moito mellor que despois lamentar unhas inundacións. E ao mellor, como vostede ben decía, a retirada deses lodos pois sería a solución, ou parte da solución. Entón, se ten previsto alguna data próxima, pois lle agradeceríamos que nos lo dixera para transmitirlle aos veciños. Para a Concelleira de Servicios, non sei se é competencia de vostede ou non, a varanda das Pías, do accidente que hubo das Pías, sabe vostede ou pode vos... Bueno, se podemos facer alguna xestión a nivel da súa concellería, porque, bueno, é unha zona transitada por viandantes veciños de Fene, de outras latitudes, pero sobre todo de Fene. Entón, a verdade é que representa un risco, a mellor non é moi elevado, pero representa un risco, pois, que faga vostede, lle facemos ao rogo alguna intervención para que canto antes sexa reparada. Outro rogo que lle facemos é a ordenanza da regulación do tráfico. Xa temos constancia desde fai máis de medio ano que estamos traballando nelo. O Grupo Municipal Socialista fixo aportacións, o PP tamén, vostede tamén pasou o borrador inicial, evidentemente, tal. Bueno, pois, se podemos darlle un empurrón, pois, agradeceríamos. Ou, polo menos, ter a reunión conxunta dos grupos municipais, canto antes, polo menos para intercambiar impresións e ver como andamos entre todos. Para o Concelleiro de Obras, mire, a verdade é que falei con vostede, atendeu o meu requerimento, o mellor dito, o requerimento deste grupo da Rúa Antonia Montero en canto ás chapas que puxo a empresa faga un ruido infernal. Mire, estiven ali o día 31 á noite. Bueno, era un poquinho antes da noite, pola tarde. A verdade é que a máis grande de todas, que lle pasei a vostede unhas fotos, pois o remendo que lle fixeron de poñer unhas madeiras ali debaixo dela, as madeiras xa estaban saindo por todos os lados, estaba quedando o burato. Teño fotos deste día 31 aquí, se quere despois as deixo. Eu penso que se a empresa se foi de vacacións un tempo, alguén debería de ir a colocar aquelo ben. E que polo menos os veciños teñan seguridade e, ademais, non teñan molestias de noite co ruido que fan esas chapas. E dito isto, quero facer outro rogo para todo o grupo de goberno, pero para a Concelleira de Servicios en particular. Mire vostede, na relación no informe de morosidade, na relación de facturas pendentes de pago, as facturas dos camións de lixo son sangrantes. Desde febreiro, vostede o coñece seguramente, desde febreiro hasta xuño, hai 19 facturas pendentes de pago. 19 facturas, algunhas das cales o mesmo camión entrou no mesmo mes, ou polo menos a factura, 3 veces, por importes de 3.900, 3.183, 2.400, unos importes bastante elevados. Bueno, o cómputo dos importes suman 41.091,77 euros. Pódome trabucar porque a vista xa non é a que era, non? Pero, bueno, máis ou menos, 41.000 euros. 2 camións. Isto fa unha media, se facemos unha media ponderada, de que cada camión lle costou en averías a este concello 20.545,8 euros. Pois a media mensual, neste período de facturas, sai unha media de 4.109 euros.
Este grupo municipal observou que o renting dun camión de lixo andaba en 3.000 e pico, porque vímoslo noutra factura, 3.500 euros aproximadamente. Alquile, faga renting, faga o que sexa, queme os camións, faga o que sexa, aforramos cartos, de verdade yo dicimos, vai ter o noso apoio, faga algo cos camións, pero non siga metendo diñeiro nun saco que está roto. Non sei de quen foi a idea de comprar ese camión, pero, bueno, deste señor que está aquí non foi, seguro. Se foi de algún do Grupo Socialista, de alguna concelleira que estivo en posesión de poder mercar, pois trabucouse. E hai que recoñecelo. Pero unha vez que sabemos que se está trabucado e que estamos gastando cartos a cheas, pois vamos a facer o alquiler, que, como ve vostede, eu sei que un mes estivo alquilado e non deu problemas, ou sí. Pois entonces alquilemos xa dunha vez. Ben, con respecto ás facturas, temos tamén, sobre todo para a Concelleira de Servicios e para a Concelleira de Medio Ambiente, que seguramente lle interesará. Mire, se están facendo unos traballos diversos nas distintas parroquias, intentando quitar maleza e tal, e se está utilizando glisofato, un produto que se chama glisofato, que ten unhas contraindicacións, que aínda a Comunidade Europea está en estudio, pero que hai países como Francia, Italia e Alemania está estudiando de prohibilo. Non sei se haberá outro sistema ou non. Eu xa deixei de traballar con este produto na miña finca, pola peligrosidade que ten, incluso para as persoas que o teñen que manexar. Me imagino que son persoas con carné, evidentemente, pero bueno, o rogo é de que se pode facer algo de sustituir este produto, se pode estudiar outro produto, pois estupendo. Mire, hai dúas facturas, non llevamos a falar de facturas rectificadas que hemos visto, evidentemente, confiamos en que estará todo ben controlado, pero hai dúas facturas que nos preocupan, que están rectificadas, que o asento, 1445 e o asento 1446 son a factura 3365 e 3366 deste 2024. Nos gustaría que revisaran estas facturas. Son da Ribeiroa, de electricidade da Ribeiroa. E dicimos que nos gustaría que sigueran estas facturas, por eso de que non houbera duplicidade, como fai un ano descubrimos, porque unha é de 16.700 euros e a outra é de 33.000. Entón, nos parece que en xaneiro de 2023 pagar 33.000 euros son moitos cartos de Noso Señor. E en febreiro pagar 16.000, un mes pagas 33, e o mes seguinte no mesmo sitio 16. Eu revisaría isto, miraría, bueno, digo, por levar un control, porque, claro, as facturas entran, se rectifica, se pagan, tal, pero parecenos un salto moi cualitativo, é o doble, de 16.000 a 33.000, non? Bueno, logo, observamos que hai moitas facturas de traballos de electricidade, pero a mellor estamos trabucados, Vemos que non hai empresas de Fene facendo estes traballos. Digo, empresas que estén co seu logo ou co seu comercio aquí en Fene. Entón, na medida do posible, se lles pode pedir, a mellor son moi caros, que eso tamén hai que dicilo. A veces pídelle factura a un veciño e resulta que é máis caro que o de fora, é bastante máis. Pero bueno, se tuviéramos eso de pedir algunha factura a algún comercio de Fene, algún traballo de electricidade, pois estaría ben que os cartos de Fene algún quedara en Fene tamén, non? Temos que dicir que no pleno anterior falábamos de que nos chegaran voces de que na policía local non se mercaba vestuario. Agora acabamos de ver facturas recoñecemos de que se invertiron cartos en vestiario da policía. Invertíronse cartos, en concreto o asento 72, 84, 567, 726, 1240 e algún que a mellor se nos pasou por controlar. Pero vemos que sí, que se mercaron
vestiarios, calzados, etc., para a policía local. Había unha factura que nos preocupaba porque era indeterminada. Aquí está. Mire vostede, a factura 3.759 o concepto pone cota fixa. E xa en outro momento víramos outra factura e tamén preguntáramos que o concepto de cota fixa. Nos gustaría que fóramos, ou que a persoa que mete os datos, que fora un poquito máis explícita, facemos ese rogo, porque é unha factura de 18.763 euros. Se o concepto de cota fixa é a factura 3.759. O asento, se quere, yo digo, 1.807. E a presentaron o 13 de setembro do 24. Esta factura. Pero me parece que si son as que falamos, son as de Mafesa. Son? É Mafesa. E Mafesa. É Mafesa. Si non... E custa traballo poñer Mafesa. Si non... Pero, claro, que o concepto da cuota de Mafesa é quen a emite. Eu poño aquí para non ter que repetir, ser reiterativo en outro pleno. Pero ben, mire, hai unhas facturas que ponen tratamento R.U, entendemos que serán residuos urbanos. Ben, pois, desde o mes de xaneiro hasta o mes de xuño incluídos, son facturas que oscilan de 24 a 27.000 euros. Pero vemos que no mes de xuño hai un salto cualitativo a 37.000 e no mes de agosto a 38.000. Non sei se hai algunha explicación. Sogama, residuos sólidos urbanos. Xa empezaron en agosto. Ai, que cacos No mes de xullo foi a primeira subida gorda. Foi a primeira, non. Pois o salto é cualitativo, de 24 a 37. Cualitativo non, cuantitativo. Cualitativo e cuantitativo, señor alcalde. As dúas. Bueno, xa prácticamente estamos rematando. Mire, non quería deixar de decirlle esta percepción que ten este grupo, e aparte que o hemos comprobado, non? Se non o comprobáramos, calaríamos a boca. Mire, hai unha factura que é de lavado de beirarrúas e pon explícitamente no concepto desde Alcampo en Estrada da Palma ata Plaza Verde, Avenida Marqués de Figueroa. Lavado de beirarrúas, este señor veu unha máquina, un señor con lavando, supoño que será eso, non? Con unha hidrolimpiadora. Pois costou a friolera de 10.164 euros. Non sei se estaba chea de aceite, a beirarrúa, se era peligroso para os viandantes, ou se se quería dar un maquillaxe para que quedara relucinte e nos deslumbrara a todos a vista cando pasáramos por ali. Pero 10.164 euros en lavar unha beirarrúa con unha hidrolimpiadora, tendo os semáforos de aquí, e non arranxando e deixando o mural Perla Fes sin un incremento da dotación, a ver, nos parece un pouco para mirar se hai que gastar estes cartos en limpar a beirarrúa. Non digo que a mellor se hai unha mancha de aceite ou si tal, pero toda a beirarrúa desde Alcampo hasta a Plaza Verde parecenos excesivo. Nos parece excesivo. E despois, lle vamos facer un rogo. A mellor xa está feito, pero non creo. O servicio de limpeza viaria e o servicio de jardinería. Non sabemos se xa están licitados, se está en proceso de licitar, está na súa mente que xa haya licitación, etc. Pero o que vemos é que son facturas de 9.000 e pico de euros a arranxar San Valentín, a arranxar o parque do Cádabo, a arranxar algún parque máis, 9.093 euros, estou falando de memoria, todos os meses. Eu penso que merece sacar un pliego de condicións e que isto saia a licitación. A ver, non entendo moito de custos e de tal, pero se me fai moi costoso este servicio, a mellor sacando adiante nun proceso de licitación, pois aforraríamos algúns cartos. Bueno,
hai algunha cousiña máis, pero non quero estenderme ao primeiro pleno do ano e deixámolo aquí. Moitas gracias. Bueno, eu vou empezar, creo que para min podría haber un par delas, pero se a concelleira xa contesta as outras, perfecto. Hai unha sobre o Valedora do Pobo, reitera un escrito de Valedora do Pobo, é un asunto que levamos no Concello, creo que 10 anos, ou non sei cantos, sobre o edificio de enfrente do Bombay, daquela famosa planta, que se volveu a solicitar por parte da interesada, outra vez se volveu a mandar ao Valedora, e, bueno, e estamos en ese tema. Vale. Por a miña parte, nada máis. Sandra. Pois, comezando polo Colexio de Centieiras, o da bomba de calor, sí que é certo que, bueno, averiouse, nos puxemos en contacto coa xefatura territorial, porque despois da reunión que tuéramos uns días atrás, tanto o alcalde como o concelleiro de ensino como eu, pois nos quedara claro que os temas de calefacción correspondíalles a eles, e efectivamente foi así. Pedíronos que si éramos capaces nós de buscar algún orzamento para facilitar esa obra. Hoxe mesmo foron a facer ese amaño e, bueno, pois mediante os correos que se levaron a cabo entre o alcalde e a mesma xefatura territorial, pois quedaron de acordo que iban a asumir ese gasto, pero sí que a parte do Concello de facilitar, pois fixémola, e hoxe, pois, se non quedou instalada, estaría a punto de quedar. Sobre as ampliacións de horas do SAF entraron varias solicitudes, si se van atendendo, bueno, pasáronse á empresa e se van atendendo. Non sei exactamente 18 de decembro, terei que revisar, pero sí que entraron varias e algunhas delas xa foron atendidas. Mirarei na próxima comisión, pois lles podo dar un pouco un listado de todas as que entraron. Do camión do lixo, se foi unha boa compra, non foi. Efectivamente, non foi unha boa compra. Todo parecía que sí, pero non. Entón, pois, asumimos as consecuencias dese erro tan garrafal que se cometeu. E, pois, claro que sí, pois é un camión que non era tan novo como parecía, nin tan estupendo como parecía. E tanto de alugueres de furgóns como me estaban falando, pois temos varios, estamos mirando varios renting, tamén de camións de lixo, tamén de furgóns, pero bueno, tamén son cousas que levan tempo e esperemos que en breve se poidan levar a cabo. O do semáforo do Concello, bueno, pois volvo a insistir, eu creo que fan culpable a esta concelleira, a este goberno, de calquera accidente que poida haber, tería culpa de todos os accidentes que pasan no Concello e asumo pola concellería que levo pois o que haxa que asumir. Pero desde logo, habendo vías alternativas, eu non son consciente de que houbera ningún atropelo, ningún accidente hasta o día de hoxe, non quere decir que saia eu agora e me estrelle. Pois mira, eso que pode pasar non o dubido, igual que nos podería pasar a calqueira veciño ou veciña de Fene. Pero volvo a repetir, hai vías alternativas e, sin máis lonxe, temos aí a Rúa da Fraga co cruce de Marqués de Figueroa, que tamén é bastante perigoso, e ali non existe semáforo, e hai que atender as sinais verticais, hai que atender as sinais viais. Eu, de verdad, claro que sí que é unha reparación importante e non aseguran en ningún momento que vai a ser efectiva, porque os semáforos son extremadamente vellos. Entón, eu volvo a insistir, desde logo que non nos gustaría a ningún de nós que ocurrira ningún accidente, pero de verdade, se alguén, bueno, pois como tes unha vía alternativa, pois, repito, se pode sair pola Rúa da Fraga, pero que ali abaixo, 200 metros un pouco máis, bueno, o cruce tampouco é unha maravilla.
E tampouco nunca escoitamos decir que eu iba a ser a responsable dos accidentes que poida haber. Que se teño que ser, son, non hai ningún problema. Pero, bueno, volvemos a repetir o mesmo, que non aseguran que vai a ser efectiva esa reparación porque o semáforo é moi vello e entón estamos confiando en que, canto antes, podamos sacar esas licitacións dos semáforos. Referente ao Partido Socialista, casi todo foron rogos. O do camión do lixo, pois xa lles digo que sí, xa temos varias ofertas encima da mesa, porque a nos tamén nos preocupa, non vayan pensar que non nos preocupa, e claro que sí, e veremos a ver o que damos feito un breve espazo de tempo. E o demais, pois casi todo aquí o que decía o voceiro do Partido Socialista eran rogos que teremos moi en conta e despois, pois, que... Sí, todos rogos, non? Sí, revisaremos esas facturas donde, claro, eu de memoria evidentemente todas non as sei, revisaremos e se hai algunha dúbida non teño ningún problema en contrastar con vostede as dúbidas que poida ter. Gracias. Concelleiro de Obras. O de Antonia Montero, que decían que era para o compañeiro de Obras, para o meu compañeiro Manuel Polo, sí que é certo que a Policía Local avisou a empresa dixo que estaba de vacacións, pero que non se pode circular. Entón, claro, se non se pode circular, non deben de circular. E sí que é certo que tamén se decideu, despois de falar, que non se poden tomar unhas medidas cando hai unha empresa, non? Aí traballando, dixeron que eles colocaran a chapa, que para eles estaba suficientemente sinalizada, pois a Policía Local fixo ese chamamento á empresa e dixo que, nada, que uns días cando volveran, que volverían a mirar e, bueno, podemos revisar, pero sí que é certo que xa non se pode circular, polo tanto, non deben. Me parece que toca... non queda Medio Ambiente, Concelleiro de Medio Ambiente, hai algún... Boas tardes. Bueno, pois co tema do vertido que me falan do río Cádabo, eu penso que, porque se están atendendo todas as notificacións que veñen, penso que ten que ser unha que houve no mes de xullo, a principios de xullo, que se solucionou no mismo día, pero que, bueno, por cuestións de papeleo, de que nos faltaba un informe de Augas de Galicia que se retrasou polas vacacións e tal, penso que ten que ser eso, porque outra cousa eu non atopei que teñamos pendientes. Simplemente se contestan todos os requirimentos que nos piden e non temos nada pendientes con eles. Foi o único verquido que nos deu a nivel de papeleo máis follón, simplemente por eso. O que me preguntan da autorización, pois o comprobarei, porque eu non teño, miro o correo todos os días, pero non teño nada que solicito todo de Augas de Galicia, pero ahora mesmo non teño en mente, pero comprobarei mañá pola mañá e lles mandarei un correo coa resposta. Con respecto ao tema dos lodos da limpeza, bueno, aquela vez que o fomos a mirar, xa foi según vostede me pasou a notificación, e fomos a mirar, falamos de que se faría neses días. Non sei se, bueno, estamos non sei se está, pero mañá yo confirmo tamén. Non sei se sei que dixeron que era algo que se faría rápido, pero a verdade é que non volvín a comprobalo. Pero mañá lle respondo, mañá pola mañá, vale? E non teño nada máis, eu. Respecto á varanda que me comentaba o voceiro do Partido Socialista da Avenida das Fías, evidentemente non é cousa do Concello. Si a Policía Local participou, foi a socorrer ali no que poido a ese taxista que tuvo o accidente. Bueno, pola nosa parte fixemos todo o posible para que esa reclamación chegara onde ten que chegar e se falou co seguro, porque era un sitio evidentemente de paso importante para nós, pero bueno, xa non depende desta concelleira nin deste goberno. Insistiremos. Óscar Puente, lle podemos decir que apure un pouco. Sí. Perdón, quedan unha pregunta por contestar. A revisión dos precios de Antonia Montero, se nos poden explicar por que existe esa revisión de precios, que entrou por registro, está aquí, a ver se digo o día exacto.
O 27 de decembro. Si nos poden explicar por qué. E despois, a Concellera de Medio Ambiente, a pregunta pode ser que usted nos fale de que en xuño pasará algo no río Cádabo, pero esta pregunta era do pleno anterior, o do vertido. Entrou por rexistro de entrada no mes de novembro do 2024. E nós lle preguntamos a que vertido do río Cádabo se refería a Aguas de Galicia. Vostede nos contestou que non nos podía dar explicacións e que estaba na oficina técnica. Hoxe nos di que é un tema de xuño. Por favor, se pode preparar estas dúas preguntas. A outra moi sinxela, non ten nada que ver co que dixo, que porque Aguas de Galicia require para que se tramite unha autorización en obras de río Cádabo. Queremos preguntarlle que obras se están a realizar no río Cádabo. Ou ao mellor non son obras no río Cádabo, pero é dun particular. E lle queremos preguntar, son dúas en un ano e pico. Gracias. Moi ben, pois, entón, a das obras de Antonio Montero, non sei. Vamos a ver, algo que entrou o día 27 por rexistro, podemos contar os días hábiles, non teño nin idea se iso é como vostede di, nin quen mete o escrito, se contestará na comisión. Bueno, pois, se non hai máis asuntos, sí, Simplemente que me pareceu escoitar da concelleira de Servicios que Antonia Montero non se pode circular. Pero eu pasei por ali co coche. No. Está ben sabelo. Eu entrei polo estanco, atravesei, ali non hai ninguna señal que diga que non se pode circular e metíme para baixo, como se viñera da estación. E non atopei ninguna señal de prohibido circular. O sea, este señor circulou. Entón, haberá que poñer señalizacións, porque o certo é que os coches pasan, as fotos que teño eu que recollín, porque parei para sacar a foto para ver se de verdade era eso así. Ali, independentemente de que algún coche poda raxar unha roda con a chapa que hai, os bandazos que pegas a chapa que está con un pico para arriba, bueno, poden ser accidentes de coches nada máis, pero os veciños están molestos co ruido que fai de noite. Se non se pode circular, poñemos señalización e xa está. Pois, podo lle dicir o día 31, seguramente máis tarde de que vostede, estuve en esa rúa e lle podo garantizar de que entrando pola Rúa do Estanco, que é por onde entra vostede, hai unha señal moi boa e moi grande que di rúa cortada por obras. Non se prohibido circular. Sí que está. Punto. Está sinalizado. Que ocorre? Que moitas veces, polo que se ve, a xente aparta as vallas polas noites para meter os coches dentro. Claro, pero non podes... O sea, non lle podo decir, pero sei que non había nada que o impedir, Se non hai nada máis, damos por rematado o pleno, xa se dá por rematado, xa podes... E agora, hai unhas preguntas de... Perdón. Non, cortas. Toñín, sí.